todos, imos comenzar a comparecencia na que vamos a tratar de reseñar brevemente cales son algunhas das líneas da política orgánica de traballo para o Partido Socialista asinadas no noso documento marco, o documento base na ponencia marco para o próximo Congreso. Hoxe imos a falar un pouco da nosa ponencia orgánica que leva como título o PSDG a Forza de Galicia. Este título indica claramente xa unha vontade por parte do Partido Socialista. Hai 10 anos, nese momento, o Partido Socialista gobernaba en 60 concellos. Gobernaba en ninguna das diputacións de Galicia e era a terceira forza política no Parlamento de Galicia. 10 anos despois, hoxe, cando nos enfrontamos a este novo Congreso, o Partido Socialista é o partido que máis cidadáns goberna dentro dos concellos de Galicia. É o partido referente na política municipal do noso país, gobernando en todas as grandes cidades, tendo alcaldía en 7 das 8 grandes cidades de Galicia e gobernando en máis de 100 concellos, e gobernando a maioría da poboación dende os municipios. Gobernamos en 2 diputacións provinciais, gobernamos na Xunta de Galicia e gobernamos no Estado. Por tanto, é un avance moi considerable. E temos por diante un reto moi importante durante os próximos anos. E para iso, na nosa ponencia, pretendemos que salga dese Congreso un partido máis forte, máis estruturado, máis potente, un partido máis participativo, un partido máis integrado co goberno de Galicia na defensa e tamén na explicación das súas políticas, un partido máis ambicioso, un partido máis cercano á sociedade, máis implicado ca sociedade, un partido máis aberto aos novos colectivos, incorporando novos colectivos que en algún momento se puderon ver ou non se puderon ver reflexados nas nosas políticas e que hoxe están plenamente detrás do Partido Socialista. Un partido, en resumen, máis eficaz na defensa de Galicia e na defensa e no espallamento do socialismo democrático. Este partido está preparado, creo que está ben preparado, está ben forte para ser a referencia política de Galicia nos próximos anos. Iso é o que trasladamos na nosa ponencia marco. Trasladamos as nosas posicións en relación con como queremos ver a sociedade galega, que queremos para a sociedade galega, nas nosas políticas sociais, nas nosas políticas económicas, nas nosas políticas medioambientais, nas nosas políticas de infraestructuras, nas nosas políticas educativas, sanitarias. Iso está todo recollido na nosa ponencia, son as nosas ambicións políticas para este país. E tamén como queremos que o partido se enganche, se encardine con esta sociedade galega a través da nosa ponencia orgánica. Un partido ao servicio de Galicia, un partido útil para Galicia, un partido ferramenta para a transformación do noso país. Iso é o que pretende ser o Partido Socialista. Un partido que sempre di que se parece á sociedade na que desenvolve as súas situacións políticas. Que somos o partido que máis se parece a esa sociedade e que somos o partido que máis recibe, máis impulso recibe desa sociedade e esos impulsos os transformamos nas nosas resolucións políticas deste Congreso.